O sábado era unha tarde especial para os músicos da banda de Chantada, pero tamén para todos os rapaces que participaron este verán no campus de creación artística impulsado por esta entidade e co apoio do Concello e a Deputación, entre outras entidades. O Salón de Actos da Residencia de Maiores de Chantada foi escenario do tradicional concerto de Santa Icía, pero tamén da estrea da curtametraxe Ventos do Norte, o resultado do traballo realizado durante o campamento, un proxecto no que se entrelazou a creatividade artística, a música, a educación e os valores locais. Dirixida por Santiago Sáenz, a obra audiovisual reflicte un traballo multidisciplinar que fundamentalmente quixo traballar coas emocións, algo que non se aborda habitualmente na educación convencional. A fermosa historia desta curta conta con 5 personaxes fundamentais, segundo relatou o propio director: a Ribeira Sacra, o Monte do Faro, un viticultor, a banda de música de Chantada que está a punto de cumplir os 150 anos e os nenos desexosos de aprender e descubrir o mundo no que viven. Alí na estrea estiveron moitos dos protagonistas desta emotiva curta, que puideron gozar dunha actuación cargada de tintes moi especiais nun momento moi importante para a banda de Chantada. A agrupación, que conta actualmente cuns 40 músicos e 150 socios, estreou algunha peza nova. Achegou a música composta para o pequeno filme Ventos do Norte e interpretou pezas clásicas do repertorio. Quedan cun anaco de beleza para os seus oídos.